Bailar xa non é o que era. No novo éxito de Batllal hai que facelo pendurado. Un reto que non é para todos, pero que xa intentaron centos nas redes sociais, con máis ou menos éxito. Dame abdominais. Hoxe, no termómetro. 12:43 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Ela, efectivamente, estivo aquí, por certo, no Son do Camiño. Está facendo furor este verán coa súa canción. Aparece pendurada nunha barra no videoclip. E claro, moitos pensan que eso pode facelo calquera. El primero no cuenta, a mí me gusta lo que inventa, propietario tú no pagas. Este baile da artista catalana Batllal é a última febre das redes sociais. A cantante, unha das estrelas que deslumbraron coa súa arte no escenario do Son do Camiño, aparece pendurada polos brazos dunha barra no videoclip do seu tema Dame. Mentres está suspendida, xira as cadeiras e fai movementos coas pernas no que é toda unha exhibición de forza e sensualidade. Esta mostra de habilidade triunfou nas redes sociais, onde esta coreografía se fixo tan famosa que centos de persoas tratan de copiala. E iso que non é nada sinxelo. Só o feito de aguantar na barra durante uns segundos xa exixe unha boa forma física. A propia cantante explicou que tivo que prepararse ben antes de gravar o vídeo. Empezamos a insistir mucho en la parte abdominal, en tener habilidad estando colgada. E é que as rutinas de adestramento espartanas ás que se somete Batllal non son para todo o mundo. Hai quen consegue replicar a coreografía da catalana sen ningún problema, pero para os máis inexpertos é casi imposible. A proba está nas dúcias de intentos que circulan en internet e que, como mínimo, son mellorables. Porque este baile de barra semella doado, pero non haberá que prepararse antes de darlle ao botón de gravar? Pero no cuenta, a mí me gusta lo que inventa, propietario tú no pagas. Claro, vemos a Batllal e Óscar Cruz, agora temos os gimnasios cheos de xente tratando de imitala, non? Ai, ai, ai. Amigos, isto pode que fora o exercicio máis grande que fixen en moitísimo tempo, Pilar, gracias a ti. Gracias, pero bueno, fixéchelo bastante ben, eu creo, Porque teño unha boa profesora. A ver, Pilar, estamos aquí subidos esta barra porque Batllal, a famosa cantante, fixo este reto espectacular que viche antes. Que che parece a ti? Ridículo. Primeiro que non todo o mundo pode facer eso. Ela ten moitos anos de experiencia e de traballo detrás do que fai na barra. Claro, pareceche absurdo. complicado de cara para que o faga un novato. É que non deberían de facelo, é moi peligroso. Porque podes te lesionar. Exactamente. Que pos en práctica cando fas ese tipo de exercicio? O abdomen, o core, todo o core ten que estar moi resistente, tens que ter a zona lumbar ben tamén recta, as pernas con forza, un agarre forte, os brazos, e non podes facer esas cousas ridículas así porque é a moda, que non ten sentido. Non ten sentido ningún, pero a xente non para de facelo. Pero sí, pero a xente así desanima e dice, eu para que vou hacer deporte? Faste daño, das yo non quero hacer máis deporte, mira lo que me pasou haciendo isto. Eso non é deporte, eso é chamar a atención. Nada máis. E, sen embargo, xente como a ti que estades aí con 74 anazos que tes, Pilar, e segues aquí dándolle o crossfit. Exacto, que é como hai que facelo, 5 días a semana. 5 días a semana, se estás de forte. O sábado tamén. Xa me dixeron os teus profesores que fuche cambiando en todo o corpo porque tes aí unha forza. Cambia moitísimo este deporte, é como ten unha variabilidade de adaptación do corpo, non sabes? Porque cada día é algo distinto. O corpo non sabe o que vai vir, a mente sí, pero o corpo non, entonces para ele novo, ten que adaptarse ao exercicio de hoxe, ao exercicio de mañán, que me cambiou o corpo, de verdade. Daquela o importante é estar facendo exercicio diario, non intentar imitar as cousas que vemos por aí. Ademais, que a donde vas con eso, non chegas a ningún lado imitando, é que é ridículo, realmente hai que ter un poquillo máis de personalidade. Pois eu, despois de que me digas isto, Pilar, agora o que vou intentar eu, di, Pilar, tes que ter un pouco máis de personalidade. Pois, amigos, eu vou intentar facer o reto porque son así, eu son un moinante. Mais ou menos, non o digo eu, o diste, Óscar. Pilar, cólleme o micro porque me vou subir aquí e vou intentar facer de Batllal. Compañeiros, despido aquí a conexión, despídome de vos, pero vou aquí, saltar. A ver se non cae. Oi! Ten cuidado, a ver, venga. Core, forte. Suba máis as pernas. Venga, así, moi ben. Baixa, que máis caído. Bueno, pues que é bastante forte, É que de verdad, o non son vale para todo. A ver, dicía eu, todo o mundo quere facer o reto de Batllal. Que tal, Dani Torrado? Bos días. Todo o mundo menos Pilar, nese gimnasio, que di que de modas nada. Bueno, pois aquí gustanos as modas, temos a nosa Batllal do termómetro, Dani, e imos a explicarlle a xente, claro, que hai que ter, que creo que Pilar se iba bastante atinada,
co que temos que adestrar para logo poder pendurarnos na barra sen lesións, non? É verdade, Batllal vese que está moi en forma e non todo para todo o mundo, sobre todo que sale nas redes hai que ter cuidado, velo como deporte ou non, está claro que ela faino porque hai un tipo de baile que está involucrado todo ese tipo de exercicios, é unha disciplina, pero hai que ter moi en conta que se nos costan facer certas cousas ou non estamos moi en forma, pois temos que evitar ir á barra e mellor empezando polo chan porque efectivamente podemos lesionarnos. Vale. E que temos que exercitar, Dani, para poder pendurarnos na barra cunha certa seguridade? Vamos a tocar moi rapidamente todos os músculos que están involucrados, hai que ter un bo agarre, que xa falamos nel no programa, e como podemos practicalo? Colle esta toalla, María, E, por desta certo, forma. este ready para facer isto, María? Ready total. Yo sí. Torsiona a toalla forte, todo o que poidas, Vale, non fai falta que dobles tantos mans. Vale, Os brazos. sí. Aí, A forza. esta sería unha forma de traballar o noso agarre para poder aguantar o Claro, peso é importante ter forza de brazos, claro. durante a barra. Ben, o core, o centro, os músculos centrais, vale, son importantísimos os que máis. Polo tanto, María, vámonos a tumbar. E, se xa che resulta costoso este exercicio que se chama hold on hold, vas poñer os brazos en Y e vas a levantar as pernas. Ahora quero estirar as pernas, que te mires o ombligo, eso é, e manteñas unha Y ben grande, unha Y mayúscula. E aguantas aí, sube un poquinho a cintura escapular, os ombreiros hacia arriba. As manos non. E aguantar aí, mínimo 30 segundos. Isto xa ves, María, que é un traballo costoso. Na barra, podes descansar, María, na barra faceríamolo tal que así. Ah, claro, se tes forte o abdome, aguantas o peso do corpo, claro. É importante sosternos dos dorsais, que son os músculos implicados. Na barra non podemos estar así, senón que esta é a postura, Amigos, entendo, claro, vale? claro. Que os dorsais van a ser os músculos encargados de darnos estabilidade. E despois, os flexores da cadera, os oblicuos tamén, importante. Vale, como podemos traballar os flexores da cadera? Pon os brazos en cruz, aí, estira as pernas e activaríamos desta maneira. Levanta a perna vertical, arriba e abaixo, 3 repeticións, María, vale? Porque isto... O sea, segundo paso, Dani, ter a cadeira forte. O flexor da cadeira traballada, Vale. os abdominais, os dorsais. Descansa, María, que ahora vas ter que poñer Sí, garda proba. Garda Vale. forzas, María, que aínda che queda. E os oblicuos, que forman parte do core, os músculos centrais, que serían unha forma efectiva de traballalos desta maneira, vale? Polo tanto, non é só forza, consciencia corporal, traballo físico, por suposto, e despois moita técnica, vale? Horas de traballo. Entón, se vos parece ben, vámonos a poñer en marcha con María. María, va, estamos E despois contigo. facemos eu. Vamos e máis aí. ti. A ver, María estilo vai a Bad Gyal. tratar de facer o mesmo que Bad Gyal. O mellor. O mellor, Un vamos, pouquiño onde por vai detrás, parar? vale, María? Venga, va. Empezaría con un círculo, valo facer con un círculo de pernas, e ahora faz 4 pasos como se estuveras caminando polas nubes. Correcto, vedes que... Perfecto, María. Pero que bravísima! Hasta les pagate. Estupendo. Que foi o que máis che costou? Bueno, a min doime os ombros, tírame dos ombros. Eso cae, María, eres unha campeona. Bueno, queremos ver a Dani tamén, ¿no? Hombre. Porque, a ver, queremos ver o profesional. Vamos a intentalo facer o mellor posible, non como Bad Gyal, pero, bueno, hai que dicir que ca música e... Claro, eu non con sei todo, se nos poden pôr un pouco musiquiña aquí en plató para ambientarnos, non o sei, eu, bueno, se pode ser, pero se non imaginamos a canción e imos de dar. Dani, Vamos a a ver intentalo. como vai isto. Aí, a ver. Bueno, empezaría con 2 círculos de rodillas. Aí. Mira, qué pasada. Claro, que esto... Quedarías aquí, camiñaría 1, 2, 3, 4 e despois fai Guau, daí. E despois continúa. que pasada. Bueno, Vai un lado nesta outro. casa é un traballo profesional. Ben. Isto é como a inspiración dos que comezamos a facer cousiñas. Dani Torrado, moitas grazas, como Maravilloso. sempre, por a túa visita ao termómetro. Outra cousa máis que aprendemos hoxe aquí, non paramos. Bueno,